A proposta da Marea Cidadá contempla o incremento daquelas partidas destinadas a transporte, comedor e material escolar, co fin de que as familias poidan facer fronte a estes gastos que, igual que o resto de servizos, están a experimentar unha forte suba. Nos enmarcábamos esta proposta coa subida dos precios dos distintos produtos e dos servizos ás familias, e entendíamos que o Concello debería aumentar as transferencias que fai ás familias para que sexa un pouco máis asequible todo o que teña que ver o gasto coa educación e demais. Que conseguimos? Conseguimos que a partida de transporte de estudantes, que a partida de comedor escolar e de material escolar aumentase cando menos un 30%. Entendemos que aínda hai marxe para aumentar un pouco máis e esperamos que así sexa. Ademais deste incremento, dende a Marea propoñen a elaboración dun plan integral de conciliación para que as familias dispoñan de servizos para atender os seus cativos todos aqueles días non lectivos que non son festivos. Que estamos na tesitura de un plan de conciliación ambicioso que cubra prácticamente todos os días que non sendo lectivos non son festivos e, polo tanto, que as familias teñan unha seguridade de que van poder conciliar en Noia sin necesidade de ter que acudir a outros concellos como está pasando. Estas medidas contribuirían, segundo a Marea, a frear a caída poboacional que está a sufrir Noia, posto que moitas familias optan por trasladarse a outros concellos que si dispoñen dunha ampla oferta de conciliación.